Vamos a empezar con la última conferencia del día, que no la menos importante, desde luego, porque nos la da nuestro querido Alfonso Selas. Selas es de profesión arquitecto, pero yo creo que también es de profesión parte indiscutible de Xoán de Lugo. Desde prácticamente los comienzos está con nosotros, un tío súper currante, que siempre está dispuesto a todo. De hecho, bueno, este evento se lo debemos a él. La idea fue suya y siempre está dispuesto a hacer más cosas. O sea, le sale el trabajo por las orejas. Es una persona que duerme mientras trabaja, que no trabaja mientras duerme, pero no, al revés. O sea, trabaja mientras él mientras sueña con el trabajo, y aún así siempre tiene ganas de hacer más cosas. Entonces es una de esas personas que es un placer trabajar con él y compartir una bonita amistad desde hace muchos años con él. Y un trabajo que ha ido elaborando a través de los años en las conferencias del Xoán de Lugo es un poco que va finalmente a englobarse en su primer libro, que es Escrito nas pedras. Y yo creo que la perspectiva de Selas es muy interesante porque en estos ambientes se tocan temas de economía, ciencia política, filosofía y cada vez más temas, pero creo que Selas aporta algo que prácticamente no existía, que prácticamente nadie hablaba del tema y nadie lo aportaba. Y es desde una visión de la arquitectura, de cómo se componen las ciudades y lo que se puede sacar a través de ver con los ojos cómo todo esto se forma. Y lo hace de una manera magistral y muy enriquecedora. Entonces, le doy las gracias a Selas, como siempre, por estar al pie del cañón. Le doy las gracias por la idea de este evento y por animarnos siempre a hacer más y más. Y por siempre tener ese espíritu trabajador a tope. Y os recomiendo que cuando este libro salga, que será más pronto que tarde, pues os hagáis todos con él, porque hoy solo vais a escuchar una pequeñísima parte de todo lo rico, todas las ideas enriquecedoras que nos va a traer enseguida. Así que muchas gracias. Palabra. A ver si cuando acabe aplaudís con el mismo entusiasmo. Algunos, me parece que no. Bueno, vamos a ver. Por homenaxe aquí ao señor Bastos, que lle encanta que falemos en galego e que a mí tamén prefiro falar en galego, e se non vos importos que non veñades esteades de outras partes do territorio español e mesmo venezolanos que hai aquí, ou falar en galego, que penso que podedes entender perfectamente, se non despois fora no bar, pois xa me diredes. Eu, primeiro, antes que nada, deume as gracias a min por organizar isto, pero primeiro quería agradecer eu mesmo a xente que está facendo realmente un traballo increíble. Para empezar, o señor Jorge de Libertad Individual, que gracias a él estamos facendo unha promoción increíble das nosas ideas, e sobre todo a Ángel, que é o noso productor, que é o que está facendo os vídeos para a canle de Jorge, que penso que estamos conseguindo ter unha calidade técnica realmente espectacular. Así que o primeiro, un aplauso para eles dous, sobre todo. E tamén para todos os youtubers que estades facendo cada un dentro das vosas canles e dentro dos vosos medios unha labor hiper necesaria e interesantísima. E, por suposto, fago como político populista, pelota ao público. Moitas gracias a todos por vir. Realmente sodes xente brillante. Pouco tempo que pudimos falar agora, espero que falemos moito máis no futuro, que sigades vindo a este tipo de eventos. A verdade é que é unha maravilla increíble o nivel que tedes xente tan nova como moitos de vos, porque os que xa vamos algo máis vellos, cando tiñamos a vosa idade, non tiñamos nin a cuarta parte do que tedes hoxe vos. E é unha boa noticia para este país. Bueno, vou empezar falando do meu libro como umbral. Vine aquí a hablar de mi libro. Escrito nas pedras. Noé di que estaría ben que o comprarades. Bueno, se queredes aforrarvos os poucos cartos que costará, e se queredes aforrarvos a tediosa lectura, xa vos digo ahora mesmo un spoiler, xa vos digo exactamente o que ides aprender cando leades ese libro que escribín sobre unha lectura de historia a través do construído,
E é o que dixo precisamente antes o señor Meseguer, que sempre que hubo un Estado estivemos gobernados por psicópatas. Eso é o que ides aprender neste libro. A ver se agora os convence un pouco co que vamos ver agora. Tamén, como agora, un día falando con Caramese, mesmo no último directo que fixemos, falamos da gravidade do que está a pasar agora co pendulazo, non sei se estades afeitos xa a escoitade este termo, que antes, hai 10 anos ou 15 anos, cando nos reuníamos no Xoán de Lugo, tiñamos que criticar o nacimento de Podemos e a esquerda e todo eso, e eso, hoxe, afortunadamente, pois prácticamente pasou a historia, pero agora o pendulazo virou e foi para outra beira e ten exactamente o mesmo perigo ou máis, e sobre todo dentro do noso grupo. Así que eu penso que aquí xa se nos colaron moitos socialistas de dereitas, así que ou cambiades e vos adaptades un pouquiño, volvedes a vir cara ao centro da anarquía, ou senón, bueno, pois igual sen querer podedes ser parte do problema. Así que por eso, a ver se ao final desta conferencia seguides aplaudindo como aplaudides ao principio. Bueno, para empezar, vou falar únicamente de dous temas neste libro, que son un deles, está mencionado no libro de Bastos, que é unha honra para min que mencionaron, porque foi un concepto que xa falei noutras conferencias do Xoán de Lugo, que son as terras de ninguén. Agora falaremos dese concepto. E despois, outro tema que é aínda moito máis polémico, que supoño que algún aquí vais alporizar, porque se cadra, estou prácticamente seguro que en Madrid nunca escoitaxedes algo así, como son as nacións en Estado dentro do territorio español, pero bueno, vamos ver o que vos parece. Sempre comenzo, normalmente, como de tradición, gústame comenzar con frases libertarias de xente que teño, que atopo por internet, que falan do Estado. En este caso, collín 3 frases. A verdade é que hai tanta xente que está aportando ideas moi interesantes. Estas 3 penso que son interesantes porque falan un pouco da psicopatía no Estado dun xeito indirecto, non? Entón, empezo coa primeira frase do señor Skinner, que di: a sociedade xa posúe as técnicas psicolóxicas necesarias para obter a observancia universal dun código. Un código que garantiría o éxito dunha comunidade ou dun Estado. A dificultade está en que estas técnicas están nas mans das persoas equivocadas. Ou mellor dito, que non hai persoas axeitadas. Isto, máis ou menos, quere dicir que calquera sociedade en anarquía necesita sempre unha serie de valores, no? Que Bastos identifica moito coa moral cristiana e outros con outras cousas, pero unha serie de valores, potenciar o aforro, potenciar valorar máis ao traballador que o lacazán, non? Do grupo, non? Esos son os códigos que as sociedades requiren para sobrevivir, non? E o que di aquí despois moi interesante, a dificultad, o problema que temos hoxe en día é que estas técnicas hoxe en día están en mans das persoas equivocadas, pero despois corrixe, di, o mellor dito, é que non hai persoas axeitadas, é que ninguén pode ser presidente dun goberno, ese posto de traballo non debería existir, non debería existir un Estado, e non debería existir unha persoa que tivese o poder de decisión sobre 40 millóns de persoas. Ninguén, inevitablemente, vai psicopatizar, se chega a ese posto. Segunda, de William Godwin: a lei non ten ollos, nin oídos, nin entrañas de humanidade, e converte en mármore os corazóns de todos aqueles que se crían nos seus principios. E por último, o meu favorito, Maquiavelo, que é a persona que para min, o Príncipe de Maquiavelo, é o libro que todo libertario ten que ler para entender como pensa un Estado, e ademais veredes que se entendedes o que di o Príncipe de Maquiavelo, ides ver e despois poder entender o que antes decía precisamente Meseguer, que decía, é que non entendo como pensan. Pois lea Maquiavelo e xa verás que non entendes como pensan. En Maquiavelo di as cousas con total transparencia. Di, os príncipes e os gobernos son moito máis perigosos ca outros elementos da sociedade. Está dicindo que son a xente máis perigosa. E ele era un tipo que estaba metido entre eles. Está dicindo, estos tipos son os máis perigosos que hai na sociedade. Supoño que, bueno, está falando de rasgos psicopáticos dentro deste grupo. Bueno, entón empezamos con as terras de ninguén. A ver, alguén sabe o que son as terras de ninguén? Bueno, os que me escuitaches algunha vez, igual sí. As terras de ninguén é un concepto xurídico que non é exactamente, non é que abonde moito na terra hoxe en día, pero que eu tiven a sorte de, nunha viaxe a África, a toparme por casualidade, porque eu tampouco tiña nin idea.
Vou vos explicar o que é. Viaxando en África cuns amigos portugueses, baixamos en furgoneta dende Portugal ata Guinea-Bissau, e cando íbamos por Marrocos, atravesamos toda a costa oeste de Marrocos, baixamos cara ao Sáhara, atravesamos o Sáhara, que é unha zona pobrísima, e ao final do Sáhara chegamos á fronteira de Marrocos con Mauritania. Cando chegamos, íbamos chegando ali, estamos chegando a esa fronteira, os guías, os que viñan con nos, dixéronnos, bueno, eran amigos meus, efecto, pero bueno, dixéronnos, bueno, tedes que ter moito ollo, porque Marrocos e Mauritania son dos países en guerra, e entón a ONU creou unha cosa que lle chaman a terra de ninguén, las tierras de nadie, non? O que fixeron foi crear unha fronteira doble, separada, por 2 kilómetros de deserto. Entón hai unha fronteira exclusivamente para Marrocos, logo hai esos, calculo así a ollo, como 2 kilómetros polo deserto de terra de ninguén, e despois a entrada na fronteira de Mauritania, non? Entón este rapaz nos advertía, decía, cuidado porque vamos pasar por terra de ninguén, ali non hai Estado, ali non hai lei, non hai policía, non hai exército, o que nos pase temos que resolver nós. O sea que hai que ter moito ollo, porque ese organismo, se non me equivoco, é a ONU, que xestiona eso, non xestiona nada, o único que non intervén, non hai xurisdicción propia, o único que di é, esta terra non é de ninguén, é o único que di. Entón, efectivamente, sí que é unha zona literalmente sin Estado. Entón, entrábamos por ali, claro, íbamos 3 furgonetas, casi todos rapaces, pero viñan tamén un par de rapaces con nós, tiñamos algo de medo que pudiera pasar algo, e entón pasábamos por ali, estaba a piques de pechar a fronteira de Mauritania, tiñamos que pasar ao outro lado, e mesmo a estrada, o asfalto, como ali hai área do deserto, cúbrese, e non sabíamos nin por onde iba a propia estrada, non? Entón, tiñamos medo de que saíramos sen querer fora da propia estrada e acabar cavando un burato coas rodas sen querer, non? Pois entramos ali e foi o que pasou. Saímos da propia pista, empezamos todos con pánico, non? A ver que nos vai pasar. Todos, bueno, hai que baixar, al final hai que baixar e sacar as rodas, non? Entón, dixemos, bueno, salimos 3 ou 4 e tal. Saímos fora e empezamos a meter pedras ou paus e tal, o que pudemos nas rodas e empuxar para sacar a furgoneta, non? Pero nese momento empezou a chegar unha morea de xente que eu non sabía nin de onde saían, parecían coches por ali, viñan tuaregs, marroquíes, mauritanos, e dicía, pero esta xente de onde sai, non? No medio da nada, non? E viñeron e dixeronnos, queredes axuda todos? Non, gracias. Non, gracias, non. Logo, algún mesmo dixo, axúdovos a sacar o coche, se me pagades, non? Dixemos, non, xa facemos nós. Bueno, afortunadamente fixémolo, estiveron ao lado, non nos dixeron nada, e conseguimos sair da situación, non? E logo entramos en Mauritania, e puxeme a pensar, dixen, pero como pode ser que houbera tanta xente ali no medio da nada, non? Que facían, non? E logo tamén dime conta de que, como vedes, estas fotos son da terra de ninguén ali, e hai unha morea de cousas, moitísimas cousas. Ves de Marrocos, do sur do Sáhara, que prácticamente non hai nada, e que chegas ao final, e con as aldeas ali, pobriñas e todo e tal, e chegas ao final e simplemente hai un posto militar, e de súbito entras aquí, onde non debería haber ninguén, e está cheo de xente, e ademais, pois eso, víanse coches así destartalados, desguazados, neumáticos, había lavadoras. Que é o que se concentraba en terra de ninguén? Criminais, que é o que pensamos, os jovesianos, xente matando a xente. Non ten ningún sentido. Que se xuntaban ali? Efectivamente. Posiblemente no sitio máis anárquico hoxe en día do mundo, que se está concentrando ali? Pois xente buscando negocio. E non houve outra cousa con nós. Podían ser agresivos e ter intentado facernos algo, non? Ali estaban a facer negocio. E entre un dos negocios decía, podemos axudarte a sair daqui e darnos algo en compensación, non? Pero eles estaban a facer negocio. Entón, claro, fiquei moi sorprendido e dixen, como pode ser que nun sitio onde non hai Estado resulta que cando se concentran as actividades, empezan a concentrarse as actividades empresariais, non? Claro, ten toda a lógica ao final.
E despois, analizando, pensando neso, dixen, bueno, pois, se eso pasou, se está a pasar nesto, que ademais é unha terra que se creou relativamente hai pouco, non sei quantos anos. Dixen, empecé a analizar e dixen, entón, este fenómeno produciuse máis veces na historia da humanidade, non? Estamos afeitos a estudiar a historia dun xeito que, como nos contan, medio lineal, non? De, bueno, pois España foille ben nos séculos non sei cuánto e tal, e foron medrando, chegaron os reis, os borbóns, os austros e tal, e foron medrando tal, como se fora unha especie de crecimento do 2% do PIB mundial global, e todo o mundo máis ou menos crecendo linealmente. Cando estudias a historia desde, bueno, eu vino a través da arquitectura, dime conta que o crecimento económico produciuse históricamente en poucos sitios, como decía antes o señor Bastos, esa explosión do capitalismo en puntos moi específicos do planeta, normalmente en sitios moi pequenos, moi afastados, moi que se aproximan ao que sería unha terra de ninguén, e en cambio, no que estaban estados máis consolidados, máis centralizados, houbo grandes períodos de decadencia, en contra do que parece, porque se vemos as pirámides de Egipto, pensamos, cuánta opulencia, cuánta riqueza, que maravilla de cultura e tal. Non, eso é a etapa final, eso é o inicio da decadencia, non? É como cando construyen a cidade de cultura, eso é o inicio da decadencia, ou a fase xa última de decadencia total, non? O primeiro que hai que ter é o coñecemento, que se produce normalmente en anarquía, como describe moi ben David Graeber, é producir a riqueza dabondo como para que un rei a poida malgastar ou para que alguén a poida malgastar, un estado a poida malgastar, pero eso se produce antes, en fase previa. Ensínanos historia xusto ao revés, sempre nos din que, porque o único que, unha das cousas que aprendín facendo este libro é que a versión oficial, falando de se hai fake news ou non sei quanto, a versión oficial, a do Estado, é falsa seguro, ese seguro falsa. E ademais malintencionada, non? Despois o resto igual nos equivocamos. A versión do Estado está manipulada. Eso estamos seguros. É a fake news por antonomasia. Bueno, entón, vin que o caso de Venecia. Realmente foi Venecia o exemplo paradigmático dunha terra de ninguén. Que era Venecia? Unhas illas que non tiñan absoluta nin sequera vegetación, eran simplemente como unhas pequenas illas areosas, nas que pescadores fenicios, seica, fuxindo da presión dos hunos, dos húngaros, bueno, dos hunos, non dos húngaros, fuxiron e foronse metendo ali a estar un pouco máis protegidos, non? Sin estar na terra continental, digamos. Conseguiron a protección dese ente externo que serviu, basicamente, para que o Imperio Romano non os atacase durante moito tempo. E era o Dux, que era digamos, un embaixador de Bizancio, non? Entón era entre dous imperios, entre Bizancio e Roma, nese momento, pero logo máis tarde entre os otomanos, bueno, os franco-carolingios, etc. Venecia conseguiu non só subsistir, senón convertirse na cidade máis exitosa da historia. E mirade onde estaban, non? Un sitio terrible, non? Ademais, Venecia ten a peculiaridade que eran 6 barrios independentes, autónomos, unha cidade realmente en anarquía, na que esos 6 distritos, esos 6 barrios, non tiñan comunicación entre eles. Había, de feito, ata o século, non sei se foi a XVIII, había únicamente unha ponte. E os outros non estaban nin comunicados entre eles, non? Eran barrios como autónomos, non? Ensayáronse unha morea de sistemas políticos diferentes a través da historia de Venecia, co único fin de que o Dux non tivera ningún poder, o sea, decir, autoxestionarse eles mesmos, non? Bueno, así fixeron esta cidade tan fea de Venecia, non? Na que podemos ver que, como dixemos en algunhas conferencias, moitas das casas se fixeron como é en anarquía, non? Casas a 4 fachadas, como vemos desde aí arriba, cada un facía a súa casa, cos seus apoios, os seus pilastras de madeira, separadas das outras, bueno, por exemplo. E aí fixeron esta maravilla, non? Se miramos hoxe en día ou outros casos máis recientes, podíamos falar de sitios, por exemplo, como Singapur, que volvía a ser un sitio que casi unhas terras que casi nin Malasia quería, non a quería ninguén, non? A que se refuxiaban ali uns contrabandistas e tal, non? Fixadevos como medrou, non? Hong Kong, un exemplo tamén, con matices, non? Pero digamos que hai unha forza sempre colonizadora, neste caso británica, que non ten unha gran potestade sobre ese territorio, non quere tampouco grandes problemas con China, que fai de deixar unha grandísima autonomía a esta xente para un maior respeto aos dereitos de propiedade e unha baixísima fiscalidade para que esa xente se desenvolva e así como medren, pero estamos falando prácticamente que están casi medrando en seminarquía, digamos, non é anarquía pura, pero casi, non?
Aquí abaixo vemos o caso de Mónaco, non? Que foi un peñón que os piratas aí se refuxiaron e conseguiron que defender a súa independencia, non? Con respecto ao macroestado, non? Que estaba por detrás. E un caso moi interesante, unha terra de ninguén dentro da terra de ninguén. Non sei se conocéis o caso de Kowloon. É espectacular isto realmente espectacular. E ainda teño que buscar ainda máis información, porque é fascinante realmente, non? E que non sabe, que é buenísimo. É un territorio que pertencía a China dentro de Hong Kong, que os británicos respetaron como territorio chino, o sea, nesa terra de ninguén de Hong Kong aínda había outra terra de ninguén e agora do outro imperio, que era o chino non interviña, o británico tampouco tiña dereito a intervir, e o curioso, a mí o que me fai gracia é que decían, moita xente decía, é un exemplo de que desastre urbanístico a xente, porque eso, claro, decían que había nenos nacidos en Kowloon que nunca viran a luz do día, porque era todo, o sea, edificaron sobre todo o espacio, en todas as alturas, unha cousa bastante insalubre, pero eles fan a lectura contraria, din, mira que desastre, urbanismo, anarquía, que ao final tiveron que tirar e tal. Non, hai que lerlo como é. Estos tipos preferían vivir así que sair a outra sitio. Preferían hacinarse, preferían estar aí, estar a oscuras e non sair a pagar impostos fora. Eso é a realidade, a xente ali, isto porque ao final chegaron un acordo a China e o goberno de Hong Kong para desmantelalo, porque esos tipos non querían marchar de aí, estaban tan tranquilos. Bueno, é interesantísimo este tema. E o que din é que é curioso como, cos seus problemas e con tal, había unha orden interna moi interesante, non? Digamos, había escolas dentro, había todo, vamos, había tendas, había moitísimos negocios, de feito, bueno. Vale, outro caso histórico moi importante é o de Ámsterdam, non? Como terra de ninguén, tamén unhas ciénagas que o Imperio Español fracasou no intento de conquistar os Países Baixos, e tamén o mesmo, non? As casiñas, fixadevos como crecimento en anarquía, non? Como estes edificios que non respetaban, a maioría das casas bellas de Ámsterdam estaban separadas por centímetros, pero separadas unhas das outras. Cada propietario facía unha propiedade completa, sen medianeiras, non? Entón, facendo eso, podían verter as augas cara ao veciño, digamos, non? Ainda que o recollían eles mesmos, separándose un pouquiño, e facer estas fachadas tan bonitas, non? Cando realmente casi todo o urbanismo estatista o que fai é alinear todas as fachadas, unir en muros de medianeira e obligar a que todos os tellados veñan de frente. O sea que mirade como o Estado coas súas regulacións pois nos proíbe ter unha cousa tan bonita como esta, non? Como foi Ámsterdam, non? Pura anarquía en isto. Tamén se podría decir, que isto tamén casa co que dicía antes o señor Bastos, que as cidades medievais europeas, non todas, pero a grande maioría delas, foron terras de ninguén dentro do continente. Un continente que estaba basicamente gobernado por señores feudais enfrentados entre eles, e houve un momento determinado en que moita xente conseguiu pecharse en cidades, refacer as murallas, meterse nas cidades, buscar a protección de un rei, para decir, en caso de que nos ataquen e se necesitamos algo, ti nos defendes, pagámosche un imposto e tal, pero ti deixanos xestionarnos a nós, non? E fixeron este urbanismo de anarquía. Europa medrou gracias a esas cidades, e sobre todo, moito mellor, o caso que falaba antes cada mes, a Liga Hanseática, non? Cidades autónomas comerciando entre elas. Pero, bueno, fixeron este tipo de arquitectura que a mí tanto me gusta, que son a arquitectura en pallabarro e entramado de madeira visto, que é moi común no centro de Europa, non? Tamén é común en Castela. Dentro do territorio español, históricamente, o mellor caso de terra de ninguén foi Castela. A Coroa de Castela, o Condado de Castela, inicialmente, era unha terra de ninguén entre o reino de Galicia, León, Navarra e tamén os reinos musulmanos, as tafas musulmanas máis tarde. O que nun sitio no que se construían moitos castelos, unha terra especialmente, bueno, pois árida, non? Porque ten unha altitude moi alta, pouco productiva. Que se fixo para enchela? Hoxe non saben, hoxe teñen a España baleirada e non saben como enchela outra vez, non? Pois, como se fixo antes. Como se fixo? Sabe como se fixo? Pois déronse a xente, aos colonos, para que se foran a vivir ali, déronselle dereitos de propiedade sobre os terrenos e baixa fiscalidade. Chámanse as presuras. Pois así é como se enche, e así é como se volvería a enchar. Se hai que dicirlo ali os políticos de Madrid, así se soluciona o problema da España baleirada.
están en Andorra que non collen ali que sei que están xa 100.000 persoas e que non collen, e resulta que está quedando España toda baleira e veñen os políticos dicindo, bueno, a ver se damos unha subvención para que os nenos se movan agora e se vayan ali a vivir e tal. Non, que non hai que dar subvención, nada, hai que deixar dereitos de propiedade de verdad, autonomía legislativa e baixa fiscalidade ou nula fiscalidade, que é o que, porque no fondo non teñen servizo ningún. Bueno, pois Castela deixaron entrar esos colonos que construían exactamente igual que os colonos francos, porque eran ese tipo de poboación, tamén a toponimia se reflexa, e Castela pasou de ser unha terra de ninguén en pouquísimo tempo o reino dominante, o reino que dominou a todos os demais reinos, que estaban moito máis consolidados, entre os de Galicia, que era o máis potente naquela época, non? Foi un éxito fulgurante. Isto reflexes no gótico, na arquitectura gótica. Como pode ser que esas cidades, como neste caso o caso de León, pero Burgos, Cuenca, Toledo, Ávila, cidades que eran que non había prácticamente nada, en cuestión de 200 anos, estaban competindo coas cidades máis avanzadas de toda Europa, construindo as mellores catedrais, non? A de arriba é a Catedral de Chartres, en Francia, e a de baixo a Catedral de León, non? Competindo con eles como as cidades máis prósperas de toda Europa. Bueno, isto, aparte, porque sabedes que me gusta moito África, isto para poñeros un exemplo. Aquí a foto da esquerda é unha aldea típica en anarquía en Burkina Faso. E mirade como o detalle, non? A suavidade, como se diseñan os espacios e como cada un fai a súa casa, o seu xeito, pero como cando é unha propiedade privada real, a xente pois ten ese gusto, non? Por mira que formas non tan suaves, todo tan bonito, tan decorado, e o que falábamos no que pasaba aquí na arquitectura anarquista, que a propiedade privada é o centro do urbanismo e os espacios intersticiais entre construcións son secundarios, o espacio público é secundario. Para o Estado o espacio público é o primario e a restricción da propiedade privada é o que lle interesa ao Estado. E despois o outro é unha foto que parece espectacular, non? De como o Estado vai rescatar a todos estes pobres africanos e vai nos meter ali nesas novas urbanizacións maravillosas, esos bloques, esos cadaleitos, como distía, pilados, que realmente, si son feos en Europa, eso en África realmente é algo increíble, non? Pero, pues bueno, está pasando, o Estado é así. Vale, entón agora pasamos ao segundo concepto rápido, a nacións en Estado, para que xa os liberais de Madrid me boten da sala. Si viaxades por Galicia, podedes ver que unha peculiaridade que ten Galicia é que ten moitísimos castelos, pero son castelos moi pequenos e prácticamente todos eles están derruídos, non? Son pequenos porque eran castelos feudais, eran de señores feudais, non? Galicia tiña moitos señores feudais moi potentes, extremadamente potentes. De feito, por exemplo, a familia dos Trastámara. Trastámara é un título nobiliario que vende aquí de Santiago. O Trastámara, o río Tambre, Trastámara, bueno. Isabel a Católica, non? Estos castelos, nun momento determinado, estos señores feudais, que estaban en guerra entre eles permanentemente, hubo un momento que houve, durante o século XV, dúas revoltas populares entre a Igrexa e os vasalos que atacaron as fortalezas, chamanse as revoltas irmandiñas, non? A primeira fracasou, e na segunda chegaron a derruir prácticamente todos os castelos de todos os señores feudais de Galicia e, aproveitando un pouco o descontrol que había en Galicia e tendo en conta que a maioría dos señores feudais galegos tiñan apoiado na guerra de sucesión de Castela entre Isabel a Católica e a súa irmá, a maioría da nobreza galega apoiara a súa irmá, aproveitando esa situación, en canto gañou esa guerra Isabel a Católica, o que fixo foi enviou unha embaixada de paz a Galicia, a pacificar Galicia, expandindo a democracia a Galicia. Vamos, unha conquista militar. Matou a todos os señores feudais que non lle seguían a corda, como Mariscal Prado de Cela, roubaron as terras do Bierzo, no que está o noso amigo do Bierzo, descabezaron a toda a nobreza galega. Entón, o que fixeron a partir de aí foi un sistema de colonización que despois, ademais, se implementou tamén en Andalucía e tamén se implementou en América Latina, posteriormente. É o sistema do caciquismo, non? Que se fixo? Isto é moi interesante porque isto está a pasar agora, entre comillas, con a Unión Europea. Unha vez que chega un Estado centralizador externo,
o que intenta é eliminar a súa competencia, e a súa competencia eran os señores nobles. Entón, o que fixo foi non permitiu aos nobres, a estes señores feudais, que reconstruíran os castelos. E, de feito, sacounos prácticamente todos de Galicia, unos matounos, outros levounos para a Coroa de Castela. E entón o que fixo foi descentralizar ao máximo a administración política de Galicia. O que fixo foi inventar o tema dos fidalgos. Os fidalgos significa os fillos de algo. Calquera persoa que tivera mínimo contacto fillos bastardos de algún nobre, pois dáballe o cargo de que ele era como o rexente, o rexidor de esa zona, non? Entón pasou unha cousa moi curiosa. Galicia pasou a ser unha nación sen Estado, que durante 200 anos non tiña nin representación en Cortes, tiña prohibido ter representación en Cortes. Se querían de algún xeito reclamar algo, tiñan que ir a través de Zamora, non? Fixados que curioso o que pasou a partir de aí. Galicia quedou colonizada por parte de Castela, non estou defendendo que fora unha cousa boa para Galicia en absoluto, pero tivo dúas cousas moi boas. Primeiro, pacificouse o territorio porque quedou sen Estado, prácticamente sen Estado propio. Entón non había señores feudais para andar matándose entre outros, e realmente sí que se pacificou o territorio. E por outro lado, descentralizouse ao máximo o poder político. Entón o que fixo foi poñer a esos pequeniños señores feudais, señores fidalgos, en aldeas pequenas, prácticamente seguindo casi o sistema do parroquial suevo, non? Eso digo porque agora mesmo a Unión Europea o que intenta é disolver os Estados-nación, que son o seu inimigo. Intenta favorece as eurorrexións. De feito, non vexo a Unión Europea moi preocupada pola independencia de Escocia nin de Cataluña, non? O sea, eu penso que encantados, por suposto. E o efecto curioso foi que durante esos 200 anos, sobre todo a partir do século XVI, digamos, Galicia tivo unha etapa de florecemento económico bastante grande, que se reflicte no barroco galego, a Catedral de Santiago, por exemplo, non? Catedral de Santiago ou edificios aquí da Universidade de Santiago. E tamén nos pazos, evidentemente. Ainda por riba, fixou a poboación, porque o feito de que todos esos señores feudais estiveran chegando a todas as aldeas de Galicia, o que fixo foi fixar a poboación en todos os sitios. E ese cacique, que estaba tan próximo ao onde estaba o problema, a esa aldeiña, non estaba interesado en que eso morrera. Entón era el mesmo el que se encargaba de que eso máis ou menos fora adiante, non? Entón non afogaba aos traballadores. Entón, Galicia fixou a poboación e medrou a poboación durante estes anos. E, ademais, tivo un éxito económico relativamente grande. Non estou defendendo o caciquismo, pero estou entendendo o que dixo, porque hai un vídeo de Bastos, non sei se o bichedes, que fala en defensa do caciquismo, e ten gran parte da razón, non? Bueno, hai barroco, moitas probas de barroco, mosteiros e igrexas por todas partes, non? A igrexa esta de aquí abaixo, para decir que prácticamente en toda Galicia non quedou ninguna igrexa desta etapa, que son igrexas románicas. En Galicia non hai prácticamente gótico, hai románico, e logo remates no barroco, non? Neste caso o campanario, ou unha linterna, ou unha portada, un retablo, etc. Prácticamente toda Galicia estaba disfrutando un pouco desa riqueza, non? Bueno, máis barroco galego. E que pasaba en Castela, mentras tanto? Que pasou en Castela? Pois Castela, ao contrario que Galicia, Castela destaca moito en gótico, como dixéramos antes. Galicia destaca en arte barroco. Andalucía tamén destaca en arte barroco, pero Castela non, ten pouco arte barroco. Pero o que sí que destaca Castela en macroconstruccións do Estado, non? Pazos reais, non? Palacios reais, non? Palacio de la Granja, el Palacio Real de Madrid, el Monasterio de Escorial, ¿no? Que era en el fondo la casa, el retiro de Carlos V, ¿no? Y Felipe II. Y luego, outra cousa que tamén é típico do Estado, as macro, como fai a China, non? As macro obras en sentidos, en cálculo económico, como por exemplo a Canle, non? En vez de mover a capital, bueno, xa non tiña que haber capital, pero xa que está en Madrid, pois asume que non ten mar. Pois nada, pois traemos o mar, dende o norte, dende Cantabria, facemos unha Canle que traia o mar ata Madrid, para facer Madrid navegable, o sea, todo unha loucura, non? Como fan agora, que non sei cantas infraestructuras queren meter ali. Bueno, entón pasou isto, o tema da poboación. Cando Galicia se presenta no século XIX, despois da invasión de Napoleón, Galicia era unha zona extremadamente poboada. De feito, a provincia da Coruña, se non me equivoco, era a provincia con máis poboación de toda España, no ano 1800-1833, e a máis densamente poboada era Pontevedra, de feito. E que pasou a partir de aí? O que realmente fastidiou a Galicia foi a centralización.
constitucións liberais. Eso sí que foi o que, a partir de aí, en cuestión de 100 anos, Galicia expulsou galegos dun xeito, 400.000, entre 1910 e 1920 foron 400.000 galegos a América, que prácticamente debía ser como un de cada 3, un de cada 4 da poboación de Galicia, non? Logo, este fenómeno que de movimento dentro do país, de centralización da poboación, afectoulle a toda, está afectando aínda a Castela, non? Ese dono do que falaba Caramés. E a poboación empezou a ir masivamente a capital que é basicamente poder político. Dúas zonas industriais que teñen unha base, digamos, máis de mercado, non? O Porto de Barcelona e o Porto de Bilbao, porque son os dous portos do Mediterráneo e do Atlántico máis próximos a Francia. Bueno, ten certo sentido, non? Ademais da industria do ferro que había no País Vasco. Pero, despois, aparte deso, concentración en Madrid, que está traindo toda esa poboación. Vemos o que pasou no franquismo, non? Entre o 50 e o 80, como todo o centro de España perdeu poboación desplazado a Madrid. Entón, quero rematar simplemente rematar isto cunha frase sobre dun escritor que a min abriu moitos ollos no tema este da psicopatía. Porque, a ver, quen era esta xente, non? Se te pos a ver, este Carlos V é un tipo que chega aquí, que é neto de Isabel a Católica, que a súa nai a meten de por vida nun convento e a chaman que está tola, eles se meten ali, non falan nun idioma, os nobres locais, os casteláns, din, polo menos disimula un pouco e fala castelán e tal, o tipo reprime, os engaña e os reprime nas guerras comuneras. Eran este tipo de xente, o sea, asesinos despiadados, o que describe Maquiavelo, exactamente, vamos. E a consecuencia, con esta xente, na sociedade, está moi ben descrita por Andrzej Lobaczewski. Andrzej Lobaczewski é un psiquiatra polaco, que sufriu tanto o comunismo como o nazismo. Cando estaba na etapa comunista, escribiu un libro sobre os perfiles psicopáticos, os perfiles psicolóxicos dos dirixentes comunistas. Claro, dando a entender que tiñan todos trastornos terribles, non? De narcisismo, maquiavelismo, etcétera, etcétera, non? O curioso é que este señor, cando as autoridades soviéticas viron o libro, pedironlle que os destruíra. Dixeron, bueno, xa nos enteramos, pero elimina o tal. Entón, el reescribiu o libro. Foi tan inocente que o que se ocurriu foi enviarlle ao goberno dos Estados Unidos. Que fixo o goberno dos Estados Unidos? Que dixo o goberno dos Estados Unidos? Dixo, xa o sabemos, nós tamén. E non fixeron nada, evidentemente. Pois di esta frase tan acertada, non? Que o que estamos vendo hoxe en día en Europa. Aceptarei a denominación de patocracia para un sistema de goberno no que unha pequena minoría patolóxica toma o control dunha sociedade de persoas normais. Se un individuo nun posto de poder político é un psicópata, ele ou ela pode crear unha epidemia de psicopatoloxía en persoas que esencialmente non o son. O comportamento das familias nazis normais que mataban xudeus como se fora ir ao traballo, non? Baixo tales condicións, ningunha área da vida social pódese desenvolver con normalidade, xa sexa na economía, cultura, ciencia, tecnoloxía, administración, etc. A patocracia paraliza progresivamente todo. Eu levo 4 anos para sacar unha licencia para construir unha vivenda en zona totalmente urbanizable. Eso é a patocracia. Como afecta e como paraliza absolutamente todo, non? Eso é a Unión Europea, o que estaba a falar Bastos. Que estamos facendo? Cales foron os logros da Unión Europea? Ademais de estar desertizando a toda a media España, a media Europa, no fondo. Bueno, de libros xa vamos un pouco corto de tempos, non quero, bueno, podría destacar moitos. Non sei se coñecedes, hai xente que está falando do libro The Most Dangerous Superstition, de Larkin Rose, que fala tamén moi ben deso, de como a sociedade está estructurada con psicópatas arriba e como esos, logo, como le chaman, os autistas que están por debaixo, que son os burócratas que obedecen ciegamente, non? E como transforma a xente a ciudadanos normais en auténticos psicópatas, un tipo que é capaz de arruinar, non, a unha familia, de expropiar unha vivenda, como estaba dicindo ti, unha señora que estaba ali tranquila, como se lle quita a casa, como se fora algo totalmente
nos da igual, non? Ou ti que tens que pagar impostos sabendo que van a arruinar o teu negocio, e dalle exactamente igual. E din, a mí dasme o que me debes, e están constantemente facendo eso, ou impedindo que se xeren esos negocios, e din, teño que emigrar, pois emigre, a mí dame igual. Eso todos son actitudes absolutamente psicopáticas, non? Bueno, e agora, a ver, para poñer o caso real, a mi irmá vive en Nova Zelanda, esta señora, Jacinda Ardern, non sei se a coñecedes, esta señora chegou ao poder cunha coalición en Nova Zelanda, antes da pandemia, cunha campaña, pois eso, psicopática, dicíndolle a todo o mundo que, prometéndolle o ceo, non? Como os comunistas, non? Cando consigamos a revolución vai vir o ceo, o paraíso comunista, non? Pois esta señora dicía unha frase maravillosa, de psicópata número 1. A economía de Nova Zelanda vai moi ben, pero que hai da felicidade dos neozelandeses? Sodes felices, non? Voume encargar eu de que sexades felices. Bueno, chegou ao poder, engañando a todo o mundo, creou a maior burbulla inmobiliaria da historia de Nova Zelanda, a maior tasa de paro en los últimos 70 anos. Pechou o país durante 2 anos, durante o Covid, sen que ninguén pudera sair do país, e sen ninguén pudera entrar. Houve xente que saliu un fin de semana de vacacións a Australia, pechou as fronteiras e deixounos ali. Sen volver en 2 anos. A miña irmá estivo 2 anos sen sair do país. Bueno, pois esta señora foi a famosa autora de unha frase durante o Covid que decía: "The government is the only source of truth." O goberno é a única fonte de verdade. Eso primeiro. E logo foi a ONU e tivo a cara de defender ali a liberdade de expresión é unha arma de destrucción masiva para as nosas democracias. Claro, evidentemente, que non queren que se saiba todo o que fan. Evidentemente, chamannos conspiranoicos e chamannos de todo porque non queren que digamos o que realmente fan. Eles odian a liberdade de expresión, non? Bueno, arriba está un anarquista de esquerdas, que é o señor John Lyndon, que no ano 78 ou algo así, denunciou na BBC en directo, bueno, intentou denunciar en directo, que había un tal Jimmy Savile, que era un presentador popular de programas medio infantís, ti coñeces, moi famoso na BBC, dixo unha frase como: "Gustaríame matar coas miñas propias mans a Jimmy Savile. Todo o mundo sabe o que está facendo e ninguén fai nada." Esa frase, esa entrevista foi censurada pola BBC. Este señor Jimmy Savile morreu hai cuestión de, non sei, 5 ou 6 anos. Pasou toda a vida traballando na BBC. E antes de morrer, aínda se riu de todos nós e dixo que pasou toda a súa vida violando a menores e que fixo o que lle deu a gana. Era o demo en persona. Este señor, no 78, xa advirtiu, xa dixo que estaba facendo, e que todo o mundo sabía e todo o mundo calaba. E a BBC, que a canle pública de Reino Unido, censurou. E agora veñen a pedirse perdón nunha entrevista que fixeron hai pouco con él, dicíndolle: "Tiña usted razón, mil disculpas, ¿no? Lo siento, no volverá a suceder", ¿no? Bueno, pues eso é todo. Muchísimas gracias. Muchas gracias, Alfonso. Muy interesante la conferencia, como siempre. El tema de la libertad de expresión es un tema que hay que cuidar porque pocos espacios hay, yo creo, como este, el Sean de Lugo, por ejemplo, y demás, donde se puedan realmente hablar de estas cosas porque realmente no hay censura, ¿no? Más bien es autocensura. Estoy también haciendo algunas entrevistas por el campus de la Rey Juan Carlos, así con Daniel, el que está Vitanca vendiendo libros, y la gente, claro, ya le preguntamos una cosa y se autocensura, ¿no? Dice: "De esto, bueno, sí, opino tal, pero no quiero decir mucho porque para encontrar trabajo y demás igual no es bueno". Entonces creo que el trabajo que estáis haciendo todos aquí, Alfonso, ¿no? Bueno, y todo el mundo, Ángel, es brutal, Caramés, Daniel. Entonces, bueno, simplemente decir esto y voy a pasar ya con las preguntas. Muchas gracias. Y ti también. Vale, tengo un proyecto apuntado, a ver si sabéis cuál es, que es un proyecto, una construcción arquitectónica muy potente y interesante. Tiene 0 emisiones. Es una ciudad peatonal, todo está a 5 minutos, tiene tren de alta velocidad, una altura de 500 metros, 170 kilómetros de largo. ¿Quién no querría vivir en un lugar así, no? No sé si sabéis un poco de Line.
Belén, claro, no sé, Alfonso, si estás al tanto de este proyecto y nos podrías contar un poco, que la primera vez que fui al Stand de Lugo creo que ya lo comentaste y la predicción fue bastante acertada. Gracias. Sí, non sei en que ano foi, que falamos da obra de Line. Coñecedes o proxecto de The Line? Non? Bueno, tedes que mirar, por favor, mirade isto en internet, os que non o coñezades, poñedes The Line, a liña, The Line, Arabia Saudita, porque realmente é difícil de creer que estean facendo eso, pero sí, estos tipos métense a facer eso e tal. Tamén é increíble pensar que alguén poida querer vivir ali, porque, claro, todo presentanche uns 3Ds así moi bonitos, pero no fondo é unha prisión no deserto. Vamos, é unha cidade lineal de 170 km de longo, 170, de dúas paredes de vidro, dous rañaceos que teñen eso, 400 metros de altura, me parece que teñen. Simplemente é unha única rúa, con esos dous rañaceos aos lados, todo dereito 170 km. Bueno, aí evidentemente non pode haber coches, hai únicamente un transporte público, que é unha especie de tram ou algo así, soterrado. Imagina, os estos movimentos están totalmente restringidos, non? O sea, o único que podes facer en dirección de ancho, me parece que son tamén 300 metros ou así, é o que tes de ancho. E o resto moverte así, en este sentido. E se queres ir a algún sitio longe, tes que ir no tram. Pero claro, un tram que, en calquera momento, pois podenche prohibir a entrada ou tal, o sea, eres un prisioneiro. Pode ser unha cárcel moi bonita, pero eres un prisioneiro, non? Ademais de todo isto, é que esta absoluta tolemia, e estos arquitectos, volvemos ao caso del Corbusier, pero estos tamén había que investigar, estos arquitectos, que lles pasan na cabeza, non? Para aceptar este tipo de mandatos, non? Construir este tipo de prisións. Cando se fixo este proxecto, había, me parece que en toda esa distancia, non sei por qué, se emperraron, parece bonito, eso de unha liña recta e tal, pois pasaban por riba de 3 aldeas, me parece, que lle quedaban no medio, e se arrasaron, entón expropiados todos fora e tal. Houbo, pois, os representantes de esas 3 aldeas, me parece, 3 representantes, que protestaron, e dixeron, non nos tires a casa e tal, e foron executados directamente. O sea, a oposición, como en Suiza, que facemos a oposición e discutimos os proxectos, pois aquí, que tedes algo que dicir? Como a película do dictador, fora. Entón, non sei, defender este tipo de proxectos que son, primeiro, son totalmente tolos, como estades vendo, isto é recurrente en como funciona o Estado. Esta canle de Castela pois foi unha estridencia semellante, non? Porque o Estado non fai cálculo económico, non ten por que facelo, e é malísimo, ademais, non? Claro, era totalmente irrealizable este proxecto. E agora, anos máis tarde, están dicindo que en vez de, xa non son 170 km, que van ser 20. E ao final non serán de 400 metros, serán, non sei. Pero, en todo caso, increíble a aceptación de moita xente que estaría disposta, e mesmo de arquitectos, non? Que non ven estes proxectos como algo totalmente terrible, non? Estamos falando do malísimas que son as capitales para os países, do malas que son as macrocidades con sistemas centralizados, pero isto xa é algo, o sea, non hai por onde collelo, o sea, non pode haber unha cousa máis planificada, máis restrictiva nos teus movimentos, máis condicionada, o sea, estás nunha prisión, mires como mires, non? E que haxa xente que non sei, que lle pareza, non? Mesmo arquitectos, me parece que lles parecía que sí, que unha opción boa. Bueno, si miramos un pouco as cosas, co chip anarquista, que é unha cousa moi interesante, que de feito que me axuda a facer este libro, manter o chip anarquista cando mires a realidade, eu aconsello que miredes e que escapedes de cousas tan planificadas centralmente como así. Tratedes de gañar a máxima liberdade. A xente que entra aí, pois claro, no futuro queixarase de sabe Dios de qué, porque pode pasarse todo ali. E logo virán con sorpresas de, ai, nos engañaron e tal. Mira a realidade como é. Son uns psicópatas, están facendo unha prisión, non te metas dentro. Ainda por arriba vas pagar seguro que carísimo. Bueno, eso é a miña opinión. E logo tamén mencionaches o tema das terras de ninguén, non? Por exemplo, en Galicia é famoso o caso do Couto Mixto, que é unha terra onde había estatalidade hasta centos de anos, e que a xente iba aí e parecía que funcionaba bastante ben. Vi un outro día na televisión de Galiza que a Illa da Toxa tiña seguridade privada, non pagada polo ayuntamento, e tamén construía así as carreteras e demais de forma privada.
coutomixto incipiente. Non sei que nos poderías dicir deste tema. Sí, é un tema gustame moito de neno, porque eu son dunha zona que está bastante preto onde foi o coutomixto, sempre me chamou moita atención. A meu pai tamén lle gustaba bastante o tema este. E sí, é unha cousa que ademais me gusta do coutomixto é que, bueno, eles tiñan os seus... A ver, non era completamente libre, non era que os cidadáns de feito tiñan que elixir dentro do coutomixto se pertencían a España ou se pertencían a Portugal, non? Marcaban na súa porta se pertencían a un ou a outro, non? Non era exactamente liberdade, pero bueno, dentro deso, evidentemente era un sitio con moita liberdade. Unha cousa que me gusta é que, porque o vexo tamén en Suiza, en contra do que podemos pensar de que parece que solo todo é medible con éxito económico, no sentido de decir, bueno, pero a ver, onde están os rañaceos no coutomixto, non? Pois unha cousa que me gusta moito, por exemplo, de Suiza, cando eu traballo sempre en aldeas, nunca traballo en cidades, falo a veces coa xente do concello e dinme que o seu obxectivo non é medrar. O seu obxectivo non queren medrar en habitantes, non queren... O que queren é que todo o mundo teña traballo, que todo o mundo este ben, pero non teñen esa ansia por decir, non queremos que se convierta isto. De feito, moitos cantóns de Suiza, os cantóns orixinais, se ides ali, ides ver que son aldeiñas, a propia capital do cantón, Cantón Schwyz ou Uri, son igual son aldeas de 15.000 habitantes, vilas de 15.000 habitantes, esa é a capital, o resto xa non te conto, ou Liechtenstein, por exemplo, non? Pero non teñen esa ansia de decir, bueno, pues vamos aquí a traer e construir e tal. O que queren é vivir ben, é que todo o mundo viva ben. Garanten, pois eso, pois un 1% de paro, un 2% de paro, non hai problemas de violencia, non hai ninguén tirado na rúa, non hai tal, a xente está ben, vida normal, non? E o coutomixto penso que era un exemplo deso, perfectamente, porque decían, sí que contaban, hai xente que hai algún documental que de xente que contan como... Bueno, de feito había un grupo de recuperación de como funcionaba o goberno propio do coutomixto, como se vestían, como se impartía xusticia e todo eso, e a xente falaba de que funcionaba realmente ben, pero sin esa ansia de medrar como pode ser o caso, non sei, de Hong Kong ou algo así, non? Pero realmente un sitio, unha cousa moi interesante. Deberíamos de investigar ainda máis sobre ese tema. Recuperemos o coutomixto. Vamos a hacer as que quedan. Pois as 4 e xa rematamos. Sí, unha pregunta rápida, que tamén que opinión tes, porque tamén entendo que é un considerado como terra de nadie, isto que lle chaman Liberland, na zona de Croacia. Antes, sí. Queres responder a ti? Bueno, o caso de Liberland falei tamén, non sei se foi na mesma conferencia, deso, sería prácticamente teóricamente, porque escoitei non me acordo como se chama agora o presidente de Liberland, non? Que dicía que teóricamente unha terra de ninguén perfecta, non? Porque era un territorio que Serbia retirouse, Croacia non reclamou e quedou unha terra que entre ríos que ninguén reclamaba, non? Que teóricamente era perfecta, non? Para entrar. Se cadra aquí o que lle falta, bueno, de feito o que ele intentaba facer era buscar a protección de algún organismo da Unión Europea ou de Estados Unidos, alguén que lle amparase para poder asentarse ali. Eso é o que estaba facendo. Por iso non estaba mal pensado, ainda que eu o critico, non estaba mal pensado a súa idea de empezou a facer embaixadas e buscar, creou máis un aparello burocrático antes de poñer ali ningún ladrillo, non? Non sei se o enfoque é o máis axeitado. Pero sí que é verdade que o que lle está pasando agora é que cada vez que intentan facer algo veñen a policía croata e desmonte de todo, non? Necesita alguén que lle ampare para poder ser libre. E el é consciente deso e está intentando buscalo, pero non o conseguiu polo momento. O Gallá teña sorte porque segurísimo que vai ser un éxito económico. Sí, no, estou segurísimo que vai ser un éxito económico flagrante. Pero, unha cousa que critiquei ali, que unha cousa que di Bastos, que para vivir en anarquía, o primeiro é que cambiemos as nosas ideas, que empecemos co chip anarquista. E un problema que detectei neste grupo, nestes señores, é que como aínda teñen a idea do Estado, van reproducir defectos do Estado, van acabar montando un Estado. E eu digo porque o primeiro que se lle ocurriu facer este señor foi un concurso internacional de urbanismo.
para diseñar xa como iba a ser aí van todos os arquitectos a Zaha Hadid que vai de libertaria e xa planificando como van vivir todos, pero vamos a ver, señores, non sabemos nin quen vive ali nin quen non, que van ser uns pescadores que van pescar no río, van ser uns bloques de Wall Street, van ser uns señores de un Bitcoin de criptomoedas, van vivir dun xeito totalmente diferente, con necesidades diferentes, serán eles que teñen que decidir como se faga a cidade cando cheguen. E non chegar ali xa, non, xa calculamos que a altura ideal son 10 rañaceos de 300 plantas. Eso non ten ningún sentido. Pois aí foron facendo eso. E digo, mentre non nos desfagamos deso, que é o importante, desfacerte de todo, sair da matrix psicopática, que era a matrix que chama Meseguer. Temos que liberarnos nós, porque senón vamos volver a caer. Somos como escravos voluntarios, sen querer, ¿no? E ese sí que detectei que eles sí que teñen un pouco, adoecen un pouco de ser un pouco máis anarquistas. ¿Sabes qué teníamos que hacer? No sé si se escucha así. No sé si estáis todos al tanto del concepto este del seasteading. ¿Habéis escuchado hablar de esto? Está el concepto famoso del homesteading, ¿no? Con gente que llega o coloniza una zona en principio una tierra de nadie, pues digamos en un sentido lockeano de mezclar su trabajo con la tierra, pues puede desarrollar los derechos de propiedad de pues ese terruño suyo, hace su casita allí y vive y tal. Es una forma de crear derechos de propiedad en una zona donde en principio no vivía nadie antes. Y hay en esta especie de vorágine que hay hoy en día, escapando de la presión, muchas veces puramente presión fiscal, pero otros tipos de presión que ejercen los estados, se ha desarrollado un concepto que se llama el seasteading, o sea, como si fuera el homesteading, pero en el mar. Y uno de los mayores promotores de esto es el nieto de Friedman, creo que era Milton Friedman, David Friedman, el hijo de David Friedman se llama Patrick Friedman, yo lo sigo en Instagram, creo que tiene 3.000, o sea, no, es una persona que no es muy conocida, no va a grandes conferencias, es una persona muy notoria, pero está metida en esta cuestión del proyecto del seasteading, o sea, están proyectando la posibilidad de establecer una serie de plataformas flotantes o incluso ancladas al fondo del mar para establecer una especie como de nueva tierra en aguas internacionales donde vivir allí y operar pues con, no sé, operar con Bitcoin, plantar cosas allí, tener ganado allí flotando, no sé cómo lo están planteando. Sí, hay un montón yo tengo, por quien le interese, perdón por la autopromoción, tengo un episodio del podcast sobre la cuestión esta del seasteading, donde voy comentando los distintos intentos que hubo de establecer nuevos estados en plataformas flotantes. Hubo alguna que se intentó en plataformas petrolíferas, mandó Italia al ejército allá a bombardear aquello rápidamente porque se daban cuenta que la gente... Normalmente el problema de estas cosas, no es tanto el que la gente lo haga, sino el servir de ejemplo. Por eso es tan importante lo que decía Jorge, este tipo de conferencias, el que hablemos, el que habléis entre vosotros, hablar con tus amigos, etc. Porque este tipo de ideas normalmente, en el momento en el que alguien encuentra la manera de desarrollarlos de manera práctica, sirve de ejemplo, y un ejemplo es mucho más fuerte que cualquier tipo de desarrollo de carácter teórico que podamos hacer aquí. Entonces, por eso, con esa virulencia fueron destruyendo esos intentos de vivir en esa especie de plataformas flotantes o petrolíferas y tal. Creo que a lo mejor todavía no tenemos los medios ni la capacidad, pero eventualmente habría que traer a este tío y que diese aquí una conferencia. Sí. No sé cómo andáis de inglés, pero vamos, habría que hacerlo porque es interesante, porque, aunque sea como, ya digo, como ejercicio mental, de ver que se podrían hacer las cosas de otra manera y sobre todo que transmite la imagen a la gente que se interese por esos proyectos del seasteading, por ejemplo, lo que decías tú, cómo estará la cosa para que la gente prefiere irse a vivir al medio del mar en una plataforma flotante pues así en casa, ¿no? Claro, porque se le llevan la mitad de lo que gana y todo, pues me voy al medio del mar y se den por saco, ¿eh? Entonces sería interesante a ver si lo traemos dentro de un par de años. Tengo un poco de SCL de David Friedman, que si no, él como 21 años, creo que su nieto puede venir fácilmente. Ahí está. ¿Algo más? Yo nada, hacer un pequeño comentario con esto del chip anarquista y empezar a ver las cosas así. Esto de la lógica de los gobernantes y tal se ve muy bien, yo creo, o sea, en algunas partes del cine. En la serie de House of Cards se ve muy bien cómo es la lógica maquiavélica pues, del poder y de eso. Y luego también recuerdo una vez que fue uno que yo creo que ha sido el ministro más breve de la historia de España, que es Maxim Huerta, que le cogieron de cabeza de turco al principio con el Partido Socialista, como para decir somos así lo más limpios, tal. Bueno. Y fue al hormiguero y dijo, estaba explicando su historia, y dijo que entró al despacho de Pedro Sánchez, que cuando abrió la puerta estaba el tío así como mirando por la ventana para arriba de espaldas. Y antes de decir nada, le dijo, Maxim, ¿tú cómo crees que me verá a mí la historia? Entonces, eso creo que es un ejemplo
es que no sé si os acordáis de esto, pero es que es tremendo. O sea, es el ejemplo de un tío zumbao que su lógica es completamente distinta. O sea, y te arruinan un país, o sea, se cargan un país y no pasa nada. O sea, y bueno, eso, y nada más, era para decir eso. Sí, fixadevos, a ver, os defensores da historia rosa do Imperio Español, que haberá aquí máis de un. Por que defendedes eso que arruinou a Castela de un xeito espectacular? O que Castela conseguiu facer como terra de ninguén, que foi un crecimiento económico espectacular, non? E chegar a dominar o resto dos reinos. Dende que chega Carlos V, 1500, non sei exactamente a data, 1516, me parece. 56. No, sí, 56, vale. Ata que os Borbóns entregan o país a Napoleón, antes do 1800, o sea, pasaron 250 anos. 250 anos. Herdaron un imperio e o arruinaron, e o deixaron, bueno, entregaron directamente a... Entón digo, que están defendendo aquí? O sea, que queren? A volta aquelo? Non entendo eso. A historia do Imperio Español é a historia da decadencia automática, non? A historia boa, se queres destacar algo, vai a España dos reinos independentes, casi, ainda que se estiveran matando entre eles. Ocurre lo que ocurre con cierta frecuencia, de que cuando un gobierno deja de ser operativo, se acaba, lo que pasó en Bélgica, lo que pasó en Estados Unidos, lo que pasó en algunos sitios, cuando el gobierno deja de operar, a veces incluso de manera estadística, y eso que yo detesto la estadística, pero incluso en la estadística se ve cómo la economía empieza a repuntar, la gente empieza a estar más cómoda y dice que no vuelvan. No hay nada mejor que un bloqueo político. É que, de feito, hoxe, entre comillas, este tipo non chegou nin a aprobar os presupostos, non? Os orzamentos do tal. E é cando España vai máis ou menos ben, porque non son capaces de aprobar nada. Esa é a cuestión. Exactamente. Entón, é cando non poden facer dano. Apunte, una serie que también refleja bastante bien cosas de las que se estuvieron hablando hoy aquí, como la impresión de dinero, es La Casa de Papel. Que además las lenguas dicen que el profesor, el protagonista, está inspirado en el profesor Huerta de Soto, y creo que no hay mucha mentira. Por ahí hay una escena muy reveladora donde rompe un billete, esto es solo papel, y esas cosas que le gustan tanto al profesor. Y es muy interesante porque el robo se basa precisamente en imprimir dinero. Entonces dicen, no le estamos robando a nadie, hacemos lo que hace el Estado, y se ve la perversión también del Estado, así que recomendada. Gracias. Aproveito que creo que ti me podes aclarar unha cuestión que sempre me debato. Suiza, Galicia, cando comparas a arquitectura ou a fermosura, ainda que a palabra fermosura sea moi subxectiva, non? Pero bueno, a fermosura, como entendemos fermosura en xeral na sociedade das vilas suizas, da arquitectura en xeral, a armonía, non? Cun marco probablemente normativo, pero me podes corregir, bastante rígido en temas constructivos, pero me podes corregir, igual non é así. Comparamos con Galicia cando, en principio, volvo a decir, subxectivo, pero pois a dispersión da poboación non é óptima, por decirlo así, se construe un pouco onde sexa, se destrue a costa, se construe mal, temos un marco de urbanización bastante laxo, non? A pregunta é... Bueno, é unha pregunta para ti, eu non teño nin idea, pero a pregunta é, eu tamén vivo en Suiza e son galego, comparo as dúas realidades, non me cuadra, hai algo que se fai mal aquí ou hai algo que se fai ben ali? Está ligado á laxitude das normas ou non? Ou eso, é unha reflexión simplemente aí. Xa sei que moita xente, mesmo os suizos, me comentan, no, aquí somos moi estrictos, temos moitas normas. E digo, non, pouquísimas normas, de feito, pouquísimas. E máis en Suiza hai cousas como que normas urbanísticas do propio concello, si no caso de que os veciños se poñan de acordo en saltarse determinadas normas, pero todos os teus veciños se poñen de acordo e leves un papel asinado a comuna dicindo estamos todos de acordo en que me deixen facer isto, se salten, digo, bueno, pues non pasa nada, o importante é que o edificio quede ben. E de feito, cando ti faz un edificio, faz unha exposición pública, normalmente hai unha oposición ou hai unha serie de veciños que veñen e digan non podes facer isto un poquinho mellor, non podes facer isto, e ao final o edificio faise en anarquía e en cooperación coa comunidade. Como se chega a esa armonía nas vilas onde todas as caseñas son iguais? Claro, porque precisamente cando ti estás cunha comunidade tan forte e a comunidade ten tanto que dicir que é o que pasaría en anarquía, porque cando vemos estas cidades medievais europeas que se fixeron en anarquía, facíanse
con defensa da propiedade privada, pero con participación, con acordos libres entre veciños, que condicionaba moito. Entón, claro, ao final, eso normalmente tende a homoxeneizar un pouco, porque a xente vai dicir, ti onde vas? Para que faz eso? Non? A non ser que deas unha moi boa razón para facer unha cousa así esperpéntica e tal, senón manche dicir, non podes facer. Desde o punto de vista de Galicia, este caos... É que ao revés, é que en Galicia é un exceso de normativa, e ademais que non para de medrar, entre lei do solo de Galicia, entre os plans xerais, entre plans parciais, entre normas urbanística do Concello, o propio arquitecto do Concello, que di, léete todas, colla máis restrictiva en cada caso de todo, o sea, ao final sumas normativa tras normativa. Bueno, pois, nos períodos, porque non para de medrar a normativa urbanística, código técnicos e normas de non sei cuánto e tal, é cando se está facendo a peor arquitectura, sen dúbida alguna. O sea, as maiores edificios estánse facendo agora. O sea, é que sigo vendo, bueno, porque xa outra cousa é como nos concellos se cocen os plans urbanísticos, non? Os plans parciais, é unha cousa, pero salvaxe, non? Precisamente que se volven a aparecer muitísimo a arquitectura de Auschwitz, que foi o que puxamos como exemplo. E volve a ser un bloque así, outro así, e tal. E dice, pero isto, a quen lle gusta isto? Hai alguén que lle gusta isto ainda? Non, nunca. E despois, aparte, outras cousas que xa falamos sobre o feísmo galego, que é outro problema, pero son sempre problemas específicos ocasionados polo Estado. E despois as características específicas de Galicia, que, bueno, que é un sitio, quizáis por esa herdanza do caciquismo, no que despois sí que hai unha certa connivencia entre o cacique e o... que esa parte é a boa, digamos, de corrupción, entre o cacique e o veciño, que lle autoriza a facer unhas cousas que non deberían porque non están no tal, e, bueno, faina así, pero cumple máis ou menos así, e salen unhas cousas rarísimas. É unha merda o sistema, pero digamos que, bueno, ten ese punto de que o cacique aquí en Galicia pues ten bastante peso e salen esas cousas tan raras, non? Bueno, pero exceso normativo non te podes nin imaginar, e en Suiza nada que ver con eso, nada. ¿Quieres puntualizar? No, yo iba a decir que tampoco se puede pretender que una población que ha sufrido ataques como algunos de los que he intentado mencionar yo aquí, con poblaciones cuya juventud, que se supone que sería la que debería ser dinámica, la que debería tener las mejores ideas, precisamente la gente normalmente más dinámica o más brillante de una región, la que se supone que tendría que dinamizar esa zona, es la que se ve atraída, una vez más, por esos grandes núcleos urbanos que mencionaba antes. O sea, es decir, que una población, digamos, a la que le falta ese dinamismo, privada de su juventud y de esas ideas, privada de todo ese ímpetu que suele traer la juventud con nuevas ideas también que pueden tener un carácter estético, urbanístico, etc. Esa sociedad totalmente, como decía hoy, desmineralizada, a la que le falta todo eso, no se le puede pedir a esa gente de pronto que vaya a tener una especie de querencia por el componente estético de su casa. Muchas veces es lo que puede hacer, pues hace esa cosa con ladrillo, ya lo puliré más adelante, lo hace con lo que decías tú, a las aguas o las paredes de esta manera porque viene dentro de la normativa. Entonces me da la sensación de que la gente construye esas cosas tan feas, porque son muy feas muchas veces, las construye en las grietas de esas normativas que hay ahí, con los pocos medios que tienen y con digamos, una especie de ámbito cultural dinámico pues muy empobrecido. Entonces, con todo eso uno no puede pretender que tenga el mismo desarrollo que podría tener unas comunidades mucho más ancladas al terreno, con comunidades más cercanas, con una tradición estética como puede ser la que tiene el entorno suizo, etcétera, ¿sabes? Yo creo que hay un poco... A cuestión estética é moi subjetiva, é a armonía. É dicir, como consigues, sen un marco regulatorio rígido, unha armonía, unha acción, E que de feito, non, pero que a armonía, penso que todos os que bueno, sobre todo con Carames coincido moito nesto, os que defendemos o anarcocapitalismo, o anarquismo de propiedade privada, pensamos que se houbera un sistema de verdade de anarquía e propiedade privada, non existirían ni sequera grandísimas empresas. A maioría serían, sempre por a comparación, non? Entre o mercado da hamburguesa con Burger King, os dous monstruos Burger King e McDonald's, e o mercado do kebab, que ese sí que é anarquista, non? O sea, non hai son moitísimos pequenos, eso é unha armonía total, porque claro, son moitísimos pequenos empresarios gañando o seu tal. A economía e a arquitectura en consecuencia, en anarquía, tende a ser así, tende a ser moi armónica, porque tendería a ser, o sea, os adefesios que este proxecto de The Line é un exemplo clarísimo de un monopolio prácticamente de planificación urbana, que en este caso é o propio goberno de Arabia Saudí, que ocasiona eso. E moitas veces son grandes empresas ou persoas que teñen un capital moi grande nunha aldea e teñen un poder
que consiguen a través dese cacique e ademais outro non o consigue e el pode facer un edificio de 5 plantas e despois outro simplemente pois non consigue, non ten a mesma man co cacique e acaba facendo de 2, pero teñen que por lei pegarse en medianeiras e quedan medianeiras por todas partes. Eso todo son monstruos creados, son consecuencias de unha distorsión causada originalmente polo planificador. Hay un libro que se llama De ciudades aldeas, donde muestra lo de Carballiño, de muchos sitios, sí. esos monstruos que hacen de repente edificios de 10 plantas en medio de la nada y tal. Pero yo también creo que hay que entender que la gente no tiene ningún interés por vivir en un sitio feo. Claro, é que non o teñen. Y una vez dicho eso, yo creo que muchas veces, esto es quizás un poco romántico, pero muchas veces en esa especie de caos o falta de regulación nace esa especie de armonía que es el resultado de pequeñas decisiones de la gente que, cuando ya esa aldea bonita de Suiza va a hacer alguien de ahí, un nuevo hijo, un nuevo primo, alguien que llega allí, lo que sea, va a hacer una nueva casa en ese entorno. Si, ya no solo porque tenga el interés esa persona de tener una casa con un componente estético parecido al que hay allí, sino que si encima la comuna más o menos tiene que aceptar eso, genial. Pero es que aquí no ocurre eso. Aquí las propias regulaciones muchas veces crean enemistad entre los propios vecinos, que lo estaba hablando yo antes en la comida con el profesor. Es decir, que muchas veces tú podrías hacer tu casa de una manera, podrías tener una serie de dinámicas en tu pueblo. El hecho de que exista una regulación X normalmente le da al vecino las herramientas de putearte, en cierto modo. De tal manera que donde no había animadversión y donde no había conflicto, se crea un conflicto. Sí. Cuando yo puedo denunciarte porque tú has puesto un árbol a menos de 1,5 metros de la carretera, antes tú y yo no teníamos ningún problema. Ahora yo, si me tocas un poco las narices un día, voy al concello y digo, oye, este tío tiene el árbol a 1 metro. Y te lo van y te lo cortan. A partir de entonces tenemos problemas. La regulación, moralmente, nos ha afectado y nos ha convertido en peores personas. Automáticamente, esto puede pasar también con el tema de la construcción. Oye, que está construyendo una cosa ahí que no debe. Oye, esto, no sé si este tejado será demasiado alto y tal. Es lo contrario, un entorno de libertad y un entorno de coordinación. En ausencia, en mi modo de ver, en ausencia de ese tipo de regulaciones, la gente normalmente llega a acuerdos porque no tiene ningún interés en vivir en un sitio feo. Lo que pasa es que hay que tener en cuenta eso, tener en cuenta la capacidad económica que tiene la gente, el nivel cultural, etcétera, pero desde luego en esta línea no lo vamos a conseguir, es más en esa otra línea de conexión comunitaria y de tener en cuenta los unos a los otros. Claro, claro. Sen planificación, claro. Claro. A eso sempre. Envidia que puede ser más sano o menos, porque antes, cuando había mucha más libertad, también se veía mucha más armonía en esas casitas de piedra bonitas. Y otra cosa, que a veces se dice también esto de estos feos, ¿no? Muchas veces no debería importarle a la gente eso. Esto ya sé que es muy controvertido, pero no, es que el feísmo, es que pasé por tal sitio y es tan feo. A ti no debería, tú no vives allí, no es tu casa. Tranquilo, porque entonces entramos en este rollo arrogante de querer, no, yo quiero que todo sea bonito para cuando yo pase por allí. O me cortas la hierba para allí, para cuando... Perdona, tú no vives ahí, a ti no te debería importar, deberían ser los vecinos a los que les importa. Esta cosa de meterse en la vida de los demás. No, yo quiero que el país ese que visite esté todo limpio y bonito. Pero si no es tuyo, ¿qué tiene que ver eso contigo? Bueno. Sí, bueno, primero era un comentario a lo de Daniel, porque no conocía la historia del Maxim Huerta y de Sánchez, pero Sánchez me convenció completamente y ahora cada vez que venga un repartidor de pizza a mi casa lo voy a recibir mirando al infinito y a preguntarle qué va a pensar la historia de mí. Después, la pregunta para los dos es por el ejemplo de Kowloon, que a mí me parece muy interesante, no solo porque el desarrollo así urbanístico y tal, también mencionabas eso, ¿no? Que no es que no quisieran salir de allí. Muchos de los testimonios de la gente que vivió en Kowloon después de que fueran realojados hablan del sentimiento de pertenencia y de comunidad y de la nostalgia de vivir en Kowloon. Y hay que tener en cuenta también el hecho de cómo apareció, porque básicamente era un campo de refugiados donde no tenían absolutamente nada y acabaron construyendo una ciudad. Y de hecho, por ejemplo, había mucha producción industrial en talleres, producción también de dulces y los dentistas. De hecho, la población de Hong Kong iba a Kowloon para buscar los dentistas, porque eran de calidad y como allí no pagaban impuestos, eran mucho más baratos que en Hong Kong. Pero en relación a lo que dijo Caramés ahora, uno creo que no podría argumentar que era especialmente bonito Kowloon. Y una cosa que decía Jane Jacobs era que también que puede haber ese elemento de fealdad, pero que también es una cuestión, primero, de recursos y de qué es más importante. De que puede que sea más importante tener un techo y poder vivir que no que sea una cosa muy bonita. Y que normalmente la mejora así estética
que también sucede en un proceso, digamos, evolutivo o en el tiempo, que es algo que también explica con lo del desarrollo de las ciudades americanas. Entonces, ¿qué opináis de eso? Esa es la pregunta. A mí decíame Ángel, que estaba este fin de semana en Londres, llevaba moito tempo sin ir por Londres e tal, eu estive recientemente, e dicía que está espectacular o centro de Londres, a verdade que increíble e tal. A verdade que estaba moi bonito, a verdade que sí. Pero tamén era moi bonito o centro de Roma, no momento. E normalmente os estados chaman aos mellores artistas, os mellores, e pagan aos mellores artistas para facer proxectos increíbles, non? E para decorar, e para, sabemos que é unha táctica de manipulación da que fala tamén Scott, non? Sí, teñen todos os medios e efectivamente chaman aos mellores poetas, os mellores artistas, os mellores pintores e fan cousas increíbles, pero eso sabemos que tanto Roma era pues un foco de destrucción para toda Europa, como hoxe en día Londres está sendo un foco de destrucción para o resto de Inglaterra, e como Madrid está sendo un foco de destrucción para o resto de España, sen chegar a esos niveis, non? Entón, o da beleza ou non beleza, pois é unha parte, evidentemente, estética é importante, pero moitas veces está utilizada para agochar unha cousa que é moitísimo peor, é máis importante, ademais, non? Entón, estou coincido con Caramés que nun principio o da beleza, pois ao final sí, bueno, pois canto máis bonito sexa, pois moito mellor, pero hai outras cousas por detrás que son moito máis importantes, non? Claro. Bueno, non sei, queres seguir? No, lo dijiste perfecto, Óscar. Puede haber momentos donde la belleza, una vez, digamos, salvaguardadas o adquiridas las condiciones de vida necesarias para cubrir unos mínimos, digamos, entonces podremos empezar a pensar quizás en la estética. Pasa lo mismo, por ejemplo, con la cuestión del medioambientalismo y todo esto. Se está pidiendo ahora, como esta especie de superioridad moral a Occidente, después de haber transicionado y de haberse industrializado y haber hecho todas las cosas que se hicieron y haber estado emitiendo gas durante muchísimo tiempo y tal, se está pidiendo a países en vías de desarrollo que de pronto que no se industrialicen, que no utilicen energías de este estilo y tal, porque es que contaminan y dirán ellos, mira, perdón, ahora nos toca a nosotros, habéis estado haciendo cosas, pues esto es un poco lo mismo, es decir, es la dinámica esta de queremos que la gente esté bien, queremos que la gente sea más rica para que entonces tenga tiempo y recursos para empezar a preocuparse del medio ambiente, de que las cosas sean bonitas, etc. Pero habrá gente que le diga, mira, yo lo que quiero es un tejado y que no me llueva encima. La estética del sitio ese que comentabas, Óscar, el que comentaba también Selas, yo ya vi algún vídeo por ahí en Instagram de carácter propagandístico donde decían, se hacían todo tipo de horrores dentro, se despiezaba gente, vendían órganos, etc. Que me da, o sea, sonaba a creepypasta, o sea, eran estas historias para que la gente diga, si alguna vez el gobierno desaparece, que sepáis que todo el mundo va a empezar a vender órganos y a destripar a la gente y tal. Bueno, eso por un lado. Y por otro lado, lógicamente, hay que ver que eso se desarrolló de esa manera horrenda, o sea, es una cosa como parece de una película de terror, en unas condiciones totalmente encorsetadas, o sea, es un ámbito de desarrollo, digamos, de acción humana, si se quiere, en un entorno con cierta anarquía o al menos ausencia de coerción estatal, pero un entorno totalmente delimitado por una barrera que es todavía más fuerte, que es la barrera de la propia física, de la topología. Está en un sitio delimitado y tenían que tirar para arriba. Construían encima de eso. Es como lo de las favelas, por ejemplo. Pero bastante teñen las favelas con estar pobres como están. Pues oye, hacen la cosa allí con ladrillos, sin lucir y todo esto. Es como esto que se ve en las laderas de Perú, ¿no? Que dejan sin lucir, sin remocar el ladrillo, porque si le ponen el remoque es como que acabaron la casa y entonces tienen que pagar impuestos. Entonces la dejan con el ladrillo para no pagar. ¿Quién es la culpa ahí? ¿Que son tontos los peruanos porque no quieren las casas bonitas? ¿O es una regulación la que está haciendo que dejen la casa al 99% por construir? Normalmente es lo que decimos, es la tesis, cuando rascas un poquito encuentras una distorsión de este cariz. Y luego hay otra cosa muy importante, perdón, que dijiste que me gustó mucho, que es que hay un elemento también que tenemos que olvidarnos, que es que hay elementos que son inagregables y que no se pueden computar, que puede ser, digamos, vamos a decirlo así, la satisfacción psicológica que puede tener una persona por vivir en un sitio. Puede haber gente que diga, no, si las casas son bonitas, si hay grandes palacios, si hay grandes avenidas, si hay fuentes por la calle y tal, necesariamente la gente va a ser mucho más feliz. O no. O habrá gente a lo mejor que tenga unas condiciones de vida más pobres, con una casa más pequeña, incluso un entorno, por mencionar uno que dije antes, el de las favelas, pero quizás tengan una especie de experiencia de vida a nivel subjetivo muy superior por estar más conectados con su familia. Ojo, yo no soy pobrista, yo no digo que haya que, ni ludista, que haya que retirar la tecnología y volver a la pobreza y todo esto en estas corrientes que hay ahora a veces así bueno, todo esto del colapso, de volver atrás y todo esto. Yo no voy en esa línea, pero
sí creo que hay cosas que no se pueden agregar. Hay veces que la percepción, digamos, psicológica de vida de una persona en un entorno no tan bello quizás sea superior a la de aquellos que viven en un gran palacio y todo esto, pero su padre es un sinvergüenza y él vive fatal, o está totalmente desconectado de su trabajo, tiene que viajar 1 hora y media en el centro de Londres para ir a trabajar como tenía que hacer yo. Quizás es preferible. Entonces, hay cosas que no se pueden agregar y ni la estética lo es todo, y va a haber muchas ocasiones en las que habrá cosas que estén delante de eso. El propio progreso y que la gente se pueda permitir empezar a pensar en esas cosas será una cosa pues, de carácter evolutivo probablemente que habrá que llegar ahí, pero ¿cómo le vas a pedir lo que le decía antes al compañero? ¿Cómo le vas a pedir a la gente que a duras penas llega a fin de mes, que casi tiene que cerrar la granja, que no sabe qué hacer? Oye, mira, es que esa casa, las 2 veces que paso el año por delante es que está muy fea ahí con el ladrillo, y le dirá, ¿pero tú quién eres? O sea, ni siquiera vives aquí, déjame, bastante hago lo que puedo, estoy construyendo un añadido para mi hijo, un galpón o lo que sea, bastante tienen ellos. Cuando tengan suficiente ya habrá tiempo de pensar en esa estética. Está pasando nas favelas de Brasil, por lo que teño entendido, non? Que agora que se pacificaron e se convertiron en sitios medio turísticos, están todo rematando, non? Estaban paredes vistas en ladrillo, non? E agora están facendo rebocos e tal, están quedando bonitas, e ademais resulta que están xurdindo espacios internos super bonitos e que a xente, de feito, lle gusta vivir ali ao final, non? E que foi algo creado completamente ao marxe de calquera tipo de planificación, non? A fabenda Rosiña me parece que é a famosa, que agora eu nunca fun, a verdade, pero que hai moita xente que di que, bueno, que é unha visita turística agora, de feito, vamos ir a ver como estaban feitas esas favelas. Deixámoslo aquí, me parece, non? Vamos para vos. Agora o baño. Y ahora la conferencia más importante que la veremos en el bar de Cervera. Claro, bueno, muchas gracias evidentemente a todos los ponentes que han presentado ideas maravillosas en esta ocasión y a la gente que ha ayudado a organizarlo todo, como a Jorge, que además hace una labor muy importante también fuera de estos eventos, y a vosotros, porque bueno, si no nos diríamos con unas cervezas desde el principio. Es posible porque os animáis a venir, cada vez además sois más los que os animáis a venir, el crecimiento es exponencial, aunque a mí les gustan las estadísticas, lógicamente exponencial. Y bueno, esperamos veros más veces, que nos deis vuestra opinión sincera sobre cómo os ha parecido esto, lo habéis explicado o no, porque siempre hay margen de mejora en el mercado libre y estamos abiertos a escuchar las opiniones del cliente. Y nada, muchas gracias a todos. Ya sabéis encontrarnos en las redes sociales, en los grupos, si queréis meteros en los grupos de WhatsApp que tenemos y donde avisamos de todo y también llegamos desde aquí. Ya ves que se arman debates a altas horas de la madrugada. Y eso, muchas gracias y esperamos la próxima.